tardes a todos e a todas. Grazas por vir a esta segunda xornada da Festa da Palabra. Hoxe acompáñanos aquí Laura Branco de la Barrera. Para min é un orgullo presentar como presidente dunha asociación cultural focense, focega, a un músico focego e a unha poeta tamén focega. Hoxe tócame presentar a Laura Branco de la Barrera, esta escritora focega, nada nesta nosa terra no ano 1984, está hoxe aquí connosco para recitarnos versos do seu último poemario titulado Doenzas dun espello, publicado no ano 2012 por Edicións Corsarias. Mas Laura Branco de la Barrera é moito máis. Hai que decir que é licenciada en Filoloxía Portuguesa, así como tamén en Filoloxía Galega, que outras non conseguiron facer en 8 anos. Mas, quero dicir tamén que no ano 2006 entraba a formar parte como membro do proxecto Galabra, participando nun proxecto de investigación sobre a recuperación da documentación primaria e bibliográfica galega durante o período ilustrado, 1705-1820. Antes do seu libro Doenzas dun espello, escribeu varios artigos que ten publicados sobre temas literarios como Clarice Lispector en 2007, que é un estudo sobre esta escritora brasileira aos 30 anos do seu falecemento. De recomendables lecturas son, por exemplo, os seus traballos sobre María Antonia Pereira de Andrade, mística do século XVIII, publicado na página web do Consello da Cultura Galega, ou o seu artigo sobre María Antonia de Jesús, inserto no libro Mulleres escritoras na Galicia do século XIX. Hoxe, como dixen, para min é un orgullo presentar a un focego e unha focega, e deixo-vos nas sabias mans de Laura Branco de la Barrera. Pois moi boas tardes, e antes de máis, graciñas polo convite. Estou entre familia, basicamente, o cal é moi reconfortante e tamén, pois, axuda, non? Volvemos a vernos as caras outra vez nun escenario, nun lugar que foi circunstancial tamén para este libro. Non é que sexa o último, que é o único de momento, outros virán, non sei cando, pero bueno, chegarán. E para mí non deixa de ser curioso tamén volver a inserirme outra vez nel, porque vimos portando unha viaxe a través de mares do norte e que tamén chegan coa música e con sabor a sal. No 2012 fíxose aquí, neste mesmo lugar, aínda que noutra sala, un acto en relación a esta obra, onde me acompañaron pois o amigo Celso, que puxo un pouco de cor e máis atmósfera o que é a obra. E hoxe preguntábame pola mañá que iba a facer hoxe. Entón,
como isto xa foi presentado, xa foi compartido, pois significa un pouco como unha viaxe de retorno tamén, por encontrarme tamén aquí. Tamén é un exercicio de retorno para min, porque xa estamos no exercicio de outras creacións e volver un pouco ás palabras pasadas ás veces é un reencontro un pouquiño extraño, pero tamén cheo de aprendizaxe, onde tamén ten cabida as visións dos outros. Entendo que isto será unha especie, e quero que sexa así, unha especie de viaxe na que o público se deixe levar un pouco por unha maré abanada por min, que se deixe levar polo fío da miña voz, porque así quizá tamén se reencontren un pouco nesta obra, tanto os que xa leron como os que quizá teñan curiosidade de o facer. Dicíame miña mãe moitas veces en relación a este libro, e isto tamén se identificarán outras persoas, a miña filla, mira que é enrevesada. Claro, e hai que tomar as palabras no seu xusto sentido, enrevesada. A mí gusta de buscarle ao revés as cousas, porque as cousas deben ser valoradas e vistas desde diferentes prismas moitas veces, para poder comprendelas, o que está á vista e o que está oculto. Eu pensei que este libro está escrito dunha maneira quizá moi encapsulada na metáfora e no simbolismo, e non teño intención, e son moi dada a explicar a miña obra. Non me parece un exercicio interesante, máis que nada porque non son dada a coartar nin o misterio, nin a imaginación, nin a inteligencia do leitor. Pero, se aquelas persoas que na segunda páxina non daban feito para seguir para adiante, como aquelas outras que me teñen dito, son como os teus versos son como frechas directas ao corazón, o cal non sei como tomalo, porque a persoa que me dixo isto forma parte do corpo da Benemérita, entón xa non sei ben como que impresión darle. Pero en todo caso, este é un libro que pertence a unha época. Teño poemas da obra que me gustan máis uns que outros, xa non é só o gusto, son o que son, entón os fillos hai que aceptarlos tal como son. E as relacións paterno-filiais son todas difíciles, pero son un camiño de aprendizaxe que dura toda a vida. Entón, bueno, pois vámoslo ver así, que podemos aprender de nós mesmos, porque xa temos feito, e tamén, pois, como podemos deixalo ir para adiante, deixalo libre, comprendelo, pero tamén deixalo ir para poder tomar novos camiños. Hai que me chama poeta, eu cun só libro dubido que poda, eu creo que un pouco arriscado. A palabra poeta para mí ten máis relación con unha condición na vida. Eu síntome máis creadora de historias. Este libro, pois é iso, conta unha historia. Non sei se se pode chamar un libro de poesía, porque realmente, ainda que a forma aparente de verso, pois hai unha narración. Nese sentido ten moito de épica. E hai bastante da épica clásica,
pero tamén hai outras marxes marítimas, tanto de aquí como do norte, que en certa maneira se espellan e en certa maneira se repulsan. E xa o teño dito outras veces, é un libro que fala moito da morte, pero non trata da morte. En todo caso, pode entenderse a morte como un proceso de aprendizaxe, bueno, unha parte máis do ciclo da vida. É un libro que aparentemente non fala de amor, pero sí que trata de amor. O libro Doenzas dun espello comeza con un poema que se chama O espello de Medusa. Medusa era unha figura mitolóxica clásica, unha muller con cabelos de serpe que, por castigo dos deuses, foi convertida nun monstro, pero realmente foi convertida nun monstro e ten a desgracia de ter que ser morta por un heroe. E a min parecíame que o sentido de heroe aquí non sei ata que punto ten que ver coa xustiza, porque tenen que morrer ou matar os heroes, e porque tenen que morrer os que algúns foron tornados monstros. Quen son realmente os monstros e os responsables da vida e da morte? Este primeiro poema, que agora que decidín despois chamar O espello de Medusa, chamábase Doenzas dun espello. Polo tanto, foi o poema que lle deu despois nome ao libro. E agora chamase O espello de Medusa porque é, digamos, o espello, o lugar onde o lector ten que ser captado para poder así ser engolido e metido na historia. E interpela así: dime cantas lágrimas máis pensas beber, porque así, cando menos, poderíamos compartilas. Tú saciarías a miña sede e eu daríache toda a dozura que non posúe o sal dos teus días. Dime agora, se lembras o teu nome. Este poema que vou... Bueno, eu chamo de poema, ainda que non sei que o que é. É o inicio dunha das escenas. Entón eu, tanto aqueles que leron o libro como que non o leron, os que non o leron quizá gocen de ventaxa, así pode deixarse levar. E os que o leron, pois quizá tamén poden pechar os ollos e esquecerse do que leron, e así se o escoitan, pois quizá entendan máis ou se deixen máis inundar pola súa música. Vencido, o violín enfraquece. Enfraquece agudo e penetra por entre as fendas da xanela e de alá fora, tal unha serpe, arrastra as baldosas da moradía como unha coitela branda e inservible. Reduce o ángulo do gume a través destas costelas e, desmaiado sobre o piano, emudece. Así como a coitela de Buñuel desgrana a lúa, o son da viola cobra vida, usurpándome o branco baixo as cellas. Pero, por canto tempo estar perdida nesta néboa, no seu lento e limpo corte dos tímpanos, avanzando milímetros, perforando quilómetros de oitavas. Arrincaronme a pel e teño o frío dunha longa planicie. O reloxo
O reloxo é o que traza a fronteira entre o frío e a dor. Arrastro os pés nus polo aposento de muros azuis e estou cega desde agora e por decreto. A paciencia da noite é aliada da música que non cesa nos ouvidos dos que se esconden na opacidade da porta de vidro. Esta luz impertinente invade os estadios das pequenas civilizacións que por vontade propia escollen ser escuras ata o momento de estaren prontas para o abandono da pel, quebrantar a pupa e ascender os ceos coa máscara nas ás. Esta luz é a decapitación. O meu corpo non é unha civilización pequena, porque o meu corpo é unha illa deserta. Soa a viola mentras dormen os violíns. Non podo máis que calcular as dimensións deste cuarto con pasos en círculo que nunca acaban nin converxen. Soa ata que esperneie de afogamento pola tiranía das palabras non ouvidas neste espazo subterráneo no alto da torre. O peso do violín desmaiado fai enmudecer o piano e sobre a caixa a viola derrama a súa suor. Estou ainda na antesala. Un ar xealado modula a columnata transparente e debatendo o subterfuxio do invasor tras un escudo arroxa deste heroe a luz que desbarata aquelo que ofrece a miña defensa. Os meus ollos por dentro son un seco barruzo, abertos na penumbra dos cristais que respira a miña ofídica anatomía. E así, por este breve e duro oxígeno, sumir até o pélago, ao son da viola. Hai un silencio moi solemne, non? Non me normales, por favor. Ou sí, tamén, se vos sentides normalados. O medo de Medusa viaxa na áncora ata o panal do mesto abismo e empaña o espello e fica orfa. Medusa arroxa a súa cabeza ao chan e logo érguese, dimórfica e fremente, e sobe á torre, ao cuarto escuro, que garda polo eterno no interior dunha ánfora as cinzas dos seus ollos e cabelos. Levaba anos descoñecendo o nome do seu sangue, quais os componentes da viscosidade daquele misterio canalizado nas veas. O medo traza caligrafías nas tebras, e el reclama desde a náusea a alforxa do heroe. De ollos abertos perante o espello, fala para os muros da caverna e garda na cabeira o seu máis prezado tesouro de Liar. Longamente ela esperaba as doenzas da escuridade, como un fillo caído do ventre oracular. Pero enfraquece o soster o peso das palabras e ten medo dos ollos e das pedras. Pedras e ollos suman máis do que as vísceras e os osos xuntos no seu descoñecido corpo, na marmórea brancura das faces opostas. Se non ficasen as sombras ancestralmente abrazada coas hedras. Nadarse a nada. O home vista ao lonxe procuraba as montañas e a derrota.
Deixara, por un acaso de fortuna, os créditos da alma no caixón, saíra da casa tras pechar a porta dun mundo iniciado para sí e partiu de maus vacías cos pés atados á cabeza. Na hora do crepúsculo deste home occidental, as ruas deixaron de ser transcendentes, máis aínda do que o asfalto que transportaba do punto de partida a ausencia de destino. Tiña pechado a porta con chave, pegando o seu ollo polo interior. O ollo da porta era a súa garganta, obstruída por un minúsculo desexo de xemer, entre a memoria, os costumes e a cegueira. Todo respondía ao esquema perfeito dos seus días. O viño dos domingos, o aceno xiratorio do guindastre que sostiña o mar da terra prometida. As naus aportaban en mares veciños e o home ría porque se pensaba feliz de ter a palabra e falar armado para construir un mundo dentro dos moldes do seu proxecto de combate á soidade. Así é como este home di acreditar en Deus, como nas ruas que agora pisa nun presente histórico. Desmemoriado, os guindastres acoden a él como o dono un can famento e pensa no camiño de regreso ao lar en que cada unha desas portas perante sí podería guardar no interior os rostros ocultos da súa familia. El sabe cousas da felicidade, el non precisa do espello, mais que para confirmar a súa paridade entre os homes e os homes perante aquel outros doentes mentais. Ata petrificar na súa ollada un noxo por estas rúas de cada vida, vistas agora como serpes contorsionadas en epilepsia, deixa de deterse ante as portas e abandona tras elas os posibles misterios familiares, simplemente camiñando no sentido contrario ao tempo, fillo da súa propia diplopía, perante a feliz imaxe do seu espectro. Agora, nadársena esperando as montañas, a feliz derrota do heroe. Bueno, este que vos vou ler agora é un dos meus poemas favoritos, por decir así, de alguma maneira. É un dos poemas que considero centrais neste libro. Esta obra é unha obra conceptual, basicamente, é unha obra de principio a fin. E este poema di así: foi a xeada que acompañaba a queda de outubro na marxe interna do cristal. Caíron as candeas por entre as fendas da xanela. Caíra a noite por entre o día e a madrugada, e a rotación da cabeza sobre o eixo vertebral tampouco non permitía enxergar a diferenza entre o ceo, o mar e as entrañas. Ao lonxe, no alto da torre avistábase o faro que guiaba sen fareiro os derradeiros barcos da vila, na que habería de ser a última partida do navegante que o aguardaba un vento calmo, descoñecendo o seu destino en Normeralta. No alto da torre moraba un ser extraño.
Este é o inicio da crónica dun río turbulento, un ser de formas pétreas de muller. Un ser que tiña labrado a súa prudencia entre a familia e a almofada. Noite de domingo, recibe unha carta do amante que garda entre as maus e apaga as lanternas e póstase perante o espello e pecha os ollos e pensa o seu corpo esvaciado do rostro. Este río turbulento é unha muller que, iludida, baixa a persiana e fala cos que acaban de morrer. E quita os calcetins e conversa no chan cos peixes de prata e dá voltas e esmaga a súa culpa no aposento. Seguita fican nas gavetas os seus lenzos traídos da India, quitará a suor dos pés e beberá dos fundos do pantano, pero ela non sabe onde lle acaban os intestinos e onde comeza o que é externo á súa epiderme. Irmán, que grande asasino este campo de mapoulas macilento. Queres abandonar o teu país e enterrar a túa arma? Pois o vento sopra a súa resposta nos graos guantes do deserto. As xeadas do fin de outubro guiaban os anos do faro a sotavento. Hai certa historia que morre na vila co último faro, derrubando a arquitectura que erixiu o antigo pobo mariñeiro. O navegante xa non fala. O navegante non di nada, despois de tela visto por última vez, como se tivese sido a primeira, e deixa a deixar. E logo apronta a bagaxe para ficar onde xa está, e parte o navegante despois de escrever. Son vello para a vila, pero aínda xoven para o barco. El sabía. As madrugadas eran tan curtas e tiña aventurado un desregrado labirinto pola vereda das adelfas encarnadas. Finalmente, desamarra o navegante rumbo a mismo. Corre sombrío e desnudo pola estepa, tórnase xinete na noite e águia no mediodía. É un lobo que renuncia á manada no atardecer e no alto do monte domina a curvatura do mar. O leme do seu barco alastrou a franqueza do porto de Alexandría. Tiña surcado tantos mares, pero o mar é só un. Despois de ter contornado a tormenta e fuxir, como os furtivos fuxen á súa maneira, sin ela comprender. Que podían facer os mudos con tantas chagas? O telos non ten ponta, nen os ríos. Este último poema da primeira parte do libro, que se chama Larva, é a parte máis escura do libro, e despois vai esclarecendo. Este día así: quen ten chegado ao cume é aquel que non ten sombra por ter desembarcado de noite. Alá embaixo o sol faise vello. O sol enrúgase e perde cabelos sobre dúas lanchas bravas que acompañan un barco de vela maior. E na longa paraxe no porto de Misno retírase e faise vello e cae. O porto insólito non ten alcance suficiente para ver o cume. Os anos foron acedando o índice da súa miopía, pero o cume,
que si ve o porto, vixía desconfiante, que é o que procuran aquí os recén chegados. Mismo é a paraxe de algúns navegantes que cansaron de viaxar e descubrir, que procuran na quietude o retiro final e atracan o navío e ascenden pola estepa. Mismo non é terra de estatuas de sal, é o cume da enseada eremítica onde o tempo transcorre mentras o barco fondea. O navegante fondea o veleiro na infancia, e mismo fai que fique o tempo inteiro. Só a aquel que xa non espera vivir menos do esperado nem dicir adeus. Pero mismo non é mudo, mismo é unha anacruza, un corte pairado pola gaivota risoña, o silbo que precede un izar de crins brancas, que nace mismo sobre o cimo dunha viaxe que emprenden coa vista suspendida, as faccións quietas e equilinas do navegante. No cimo atravesa a estepa en diagonal, e no pequeno porto, o coloso moribundo vai sumindo, sepultando no cemento a atención de dúas lanchas e o veleiro, e cede o seu cuidado ao navegante, que a praia acude cada día. Mismo ábrese entre dúas vilas, e pola talla en que medra a alfalfa, aínda baixan dúas eguas preñas a pacer no prado que fica á beira do mar, e as mulleres máis vellas danse coas árbores, e semean a colleita da estación e reteñen nun caderno o que queda dos seus nomes. Mismo é o cume que emerxe do mar, e nel nace o navegante nos seus días derradeiros, e crece como crecen as figueiras nas dunas de Llás, e corta a súa sombra polos pés e fica libre, e agora cala e camiña no seu recollemento. E agora facemos a parte inversa da viaxe, pasamos do mar ao río. A boca do río abría a súa fame derradeira, descubrindo o humus que guardaba os esqueletos de madeira, e algúns cravos oxidados podía adiviñarse a intención de enlazar o sentido dunha vida traballada nas augas que agora, desmanteladas, refulxían igual que un espello roto. A madeira podrecera incorrupta, e o limo conservaba o segredo da técnica da espera, da paciencia e da renuncia. Eu son a muller que se garda na madeixa do limo, que corta os pés coa tea de auga do río para desaparecer, dormir ata a aniquilación. Elévase un canto a varias voces que me acompaña no descenso e fai dobrar as mapoulas de Perséfone pola extensión glaciar do subterráneo. E neste momento apenas dormir o desexo e acreditar no espazo afastado do que hoxe son. Non estou máis a loitar, nin teño nada que esperar. Eu descendo elevando os pasos nos graos desta escaleira e claudico como as follas das árbores que teñen que caer na eufonía. Baixei á terra xunto aos homes e non é tan diferente de nós. Tu eras xa un ser completo, antes de tender a mão para outra mão. E crees que non precisas a outra mão senón a túa, tú, tan grávido e mortal. Que ficará dela cando teña desaparecido o cuarto no seu espello, o seu peite e a cadeira que tiña sostido o seu peso? As candeas derreteron
e o fume residual do cordón encerado impregnara as cortinas e as alfombras, os libros malgastados, amarelos e brandos. Ela protexe o seu medo como se fose un neno frágil a esconderse dentro do pai polos gritos que brotan do guardarroupa. A lingua das mareas estaba condenada perante o cabalo do antigo imperio. E ela tamén estaba condenada, de ollos abertos na escuridade, sorrindo entre as persoas. As costelas de madeira cinxían, franqueaban a médula do aborrecemento, a espiña dorsal das naus carcomidas pola terra húmeda do tedio. Gardábase na cuncha, envolta no manto verde do silencio, para dormir longamente. E só vos vou ler algúns dos poemas da parte final do libro, que se chamase Imago. É a parte que considero máis luminosa e menos abstrusa e complicada e máis esperanzadora. Entón, lereivos, contareivos o que hai desa esperanza, pois, nese final. Acordei co ceo baixo os zapatos. Deixei que partiras e fiquei en liberdade, pero non confesarei o que fixen ata agora detrás do ventre quente da caverna. Pensaba navegar en procura do tempo, pero o mar era propiedade privada na rexión sur daquele país do norte. O mundo sobraba. Non sei por canto tempo máis estarei aquí, nin onde estaremos. Onde estaremos despois de que esteamos mortos? Que quedará de nós nos vivos, entre todos os mortos? Acordei co ceo baixo os zapatos e nun instante a engrenaxe do mundo tornouse caracola aberta como as ás dunha gaivota. Quixemos debuxar a vida sempre ante as augas do bordo subrepticio e esquecemos que o pincel está na outra marxe, no vértice encarnado do delirio, alén do mar e dos ollos. Guardamos as lembranzas como que engardaba a verdade nun cofre. E agora soñamos o noso futuro rastro, por se nas noites remotas non achamos por que chorar. Nesta pasaxe, contamos os pasos, mentras outros perderon os dedos dos pés e respiran caos coa porta pechada. Non preguntes se haberá algunha botadura máis, porque o feito de vivir fai parte das nosas crenzas. Somos seres limitados e acordamos. Esta vida é un barco insuficiente. A madeira apobrece e o mar continúa. Que quedará daquel soño proxectado no lugar máis escondido da noite, entre os cabalos brancos galopando con fame de area ante o mar, escondidos dos ollos dos transeúntes? Que será de nos chegado o día en que as bandeiras non precisen máis as nosas ideas e así caen como lenzos mollados sobre os nosos rostros? Que ficará de nós, mirando o mar, cada un desde a súa cela? Que ficará de nós, nas súas perdidas, en un porto nostálxico do mismo? Quen saciará a fame dos cabalos brancos?
Algúns elementos bastanse a si propios para existir. Tal vez non sexa aínda o momento de regresar, mesmo que as portas semellen abrirse de novo. Todo regreso exixe unha preparación. En tanto, a viaxe de partida exixe o espoxo. Toda viaxe ha de ter un horizonte. E todo horizonte, unha persoa a mirar pro mar. Pero cal é o lugar, meu amor, para min reservado, se en ti se concentran o horizonte e a persoa? Porque se eu for mar, tú e eu nunca nos encontraremos. Tú vixías, viaxando sobre min sen rozarme, e eu non posúo máis do que unha vontade, pero non a liberdade para revelar o segredo que sabes me resgarda, que sei que aínda non teño dereito a dicer o que algún día non poderei máis ocultar. Quen escribiu que o amor debe así propio bastarse? Temo que algún día, ese día, me descubra, apenas sabendo, para min propia vivir, pechando do meu regreso ao horizonte, porque o horizonte xa non existe máis. E quero saber se, polo tanto, eu tampouco existo. Bueno, este é un poema que a veces me piden, e teñolle cariño porque é moi alusivo a certas sensacións do Mar do Norte en relación a aquí, e di así: por entre a neblina do nordeste non só había corvos, os corvos que gorxeaban na claridade, os corvos que miraban para baixo no alto dos postes da electricidade. Era o camiño que todos os días a levaba á estación, o que ficaba da resaca nas luces da cidade, que tiña sido fundada na noite dun turbulento polvorín. Había mulleres aínda adolescentes que tiñan xa experimentado a maternidade cun corpo vaciado a elevar a bandeira dunha nación cuxa historia se tiña disputado alén dunha ponte. Cando miraba para os barcos en Howth, sentía que algo tiña escapado de outro lugar co cheiro do peixe fresco. Desde o cantil vía os ferries da Inglaterra como minúsculos brinquedos de nenos fabulares e acreditaba na sensación de estar na casa. Abría as súas ás como un preto e mollado corvo de mar perante a inmensidade que balsama o xenio implacable dos cabalos blancos en Peizás. Kilbarrack, última parada, Peace, Mighty Cup. Bueno, xa para terminar, porque xa está descanse no quinto sono, vou ler os meus dous preferidos. E este é moi apropiado pola quietude que evoca e que aquí reina. Na quietude da última tarde de inverno, álzanse con violencia nas ramas núas e curvadas das árbores que pronto serán cortadas e alguén eleva os ollos a unha cadencia escura na terra, composta por minúsculas siluetas alteradas. Sí. Danzando fugitivo, o que abandona a súa mente, as ideas que non deberían correr polo seu cerebro, deixa afogar a angustia e ficar selando os labios esgotados do sangue aínda quente, que algunha vez se detivo perante a danza dos estorniños.
soidade pode ser o mellor de estar sozinho. A soidade pode ser o peor de estar acompañado. A soidade pode ser o peor de estar sozinho. A soidade pode ser o mellor de estar acompañado. Sabe isto alguén que algunha vez contemplou a danza dos estorniños? Bueno, este quizás sexa o poema máis musical do libro, é o poema máis luminoso e máis esperanzador, é un poema de reencontro, e se vos deixades levar por min, entenderedes que así, a pesar da melancolía que evoca o libro inteiro, pero é un poema de esperanza e que abre un novo camiño. E que en realidade non é o final dunha viaxe, senón que é a marca un punto de partida do inicio da viaxe que realmente comezaba. 400 os ollos da lúa na noite dos pianos cegos. Desde a esfera do reloxo pendurado no mármore, ela preguntaba aos transeúntes daquelas rúas, de barcos derretidos no cemento: onde fica Normeralta entre as horas murchas? Despois do silencio das árbores, un vento facía os barcos ranxer con tremor da roda dos tempos. En canto o mar cortaba o último vals da cornamusa nas amarras do peirao, erizaba as crines dos cabalos brancos, cortaba a corda percutida na cabeza dos tonos dominantes, e o vals e a vela dilacerados caeron entón sobre as nubes e sobre os transeúntes que pisaban os barcos a distancia, ficando á beira dun mar de peixes deshabitados. No peirao dos barcos derretidos estiranse agora as canas de uns poucos pescadores no mar de cristal, perante o mosaico dos perixeiros e o sal da bravura. As xentes desta vila non pensan xa nas mareas. Mariñeiros orfos en terra de novas noivas de estío evocan os vellos portos na vila de mar e cemento, baixo a lúa que é un ollo de insecto. Un vento quente burila certo sal nos sentidos das xentes desta vila de mãos vacías, sen mar e sen cemento. Desvenda nas recíprocas miradas a fraqueza que dimana, marcando nos rostros o xesto dos labios circunspectos, seus ollos de arena branca. Entre as horas murchas, onde fica a Normeralta? Onde entre as horas murchas? Foi sucedéndose así a queda de cada hora en cada eco, e cada eco descendía da memoria polo mastro sutilmente, como o entono das árbores caducas, formando con follas de sombra a pel do invisible rastro. O tempo transcorrera nela despois de ter sido unha madeixa de pedra e despois de beber do zumo branco das macouras. Cada célula da súa pel era un pequeno bote pesqueiro, como as células novas do piano. As cordas medraron tanto que apenas caben na caixa e despuntan agora espiñas brancas e negras. Non hai nada que axude a vencer o propio cancro sen ter axudado a vencer sobre o propio corpo, e logrado deste modo liberar a dor guardada nas entrañas como unha masa de petróleo saída do fundo das cloacas.
O seu cerebro era un cancro que vencido fuxira a cabalo. Unha parte de nós extínguese coa morte do cancro, de baixa, coa luz verde do faro a compartir a unión do mar correo ao longo de toda a suxa corrente dos homens. Agora, o reflexo nos reloxos, aberto a luz do día, ben poderá ver as páxinas escritas no sono do pasado e a cadeira do piano a xestar, diáfanas, novas fusas. A crónica di que ela finalmente baixou cos refluxos das augas turbulentas. El non podía ter a mirada naquela despedida porque os seus ollos no espello poderían recoñecer aquelo que dentro dele tiña ficado nela, perdido e desvairado. Sumerxíase entre naranja e violeta a auréola do sol. Entre tanto, Ciparisa ensinaba a dose secreta da narración, acompañando os recortes de azúcar e leite no pé no instante en que se aproxima ao medio da taza. Como sería no Esmeralda? Ela comezou a súa singadura deitada no catre, á beira da chimenea, avanzando inmóvel sobre os seus ollos e devorando máis unha legua de mar despois de ter traspasado o espello. A leña consúmese, quentándolle os pés en repouso, pero ela non sabe ata que punto sería real, se un lugar ou unha viaxe na quietude a calquera parte que ficaba por fora do mundo. En esa parte por fora do mundo soan xuntos piano e arpa. Ela encontra un navío que apronta a singradura, encallado na area do lado escuro da lúa. Quizá o navegante sabe tan pouco como a primeira vez, como as palabras que un día lle tiña enviado, e a él pregúntalle agora onde fica no Esmeralda. E os seus ollos volven a encontrarse. Ela desata os cabelos, e ve unha mão a abrirse para ela sobre a corcante do vacío. Entre o silencio e os silencios da tarde, emerxe xunto a Avalon como unha sinfonía no Esmeralda, no final do camiño, na hora vermella do día. Quizá podemos navegar esta tarde, escoitar a chuvia aí fora, escoitar a chuvia e quedarnos así. E agora, lembras o teu nome? Bueno, ao final fomos bastante respetuosos co horario. Moitas gracias por acompañarnos, por convidarme. Eu, en principio, pensaba que iba a estar soa aquí, xa lles dixera a eles isto vai ser demasiado, para estar eu soa, a xente vai se aburrir. Pero despois as casualidades son afortunadas e aparece xente como Manolo. Isto, pois, bueno, é moito máis fácil, é unha maravilla, porque se a xente se aburre e se durme, polo menos ten un arrolo dulce. E se non, pois espero que vos deixasedes levar un pouco pola brisa do mar, aínda que as atmósferas sexan extrañas, pero se resulta evocador, quizá máis adiante vos atrevades a querer seguir viaxando comigo, seguramente eu tamén serei un pouco máis doce. E, bueno, pois nada,